Hai persoas que, ao morrer, deixan pegada nas pedras, nos libros, nas cancións e mesmo no vento. Nós imos contarvos a historia dunha delas. Era unha muller que coñecía os segredos das palabras e das ondas, que sabía ver a beleza onde ninguén miraba, que recollía o saber das que viñeran antes ca ela. Ela era unha bruxa, pero isto é un segredo. Chamábase Begoña. Queredes saber por que era unha bruxa? Agora vos lo contamos. Begoña tiña un poder moi especial. Era capaz de mudar a realidade. Transformaba a tristeza en ledicia. Descubríalles ás persoas as súas partes máis fermosas, mesmo cando elas aínda non sabían que as tiñan. Recollía o saber das mulleres que viñeran antes ca ela. Lía sin parar e escoitaba con moita atención cando outras falaban. E tiña outro segredo: podía viaxar por todo o mundo. Ás veces montaba na súa vasoira, outras pechaba os ollos ben forte e pum! Aparecía no lugar onde quería estar. Galegata Medula loitaba pola nosa lingua e cultura, levando o galego alén das fronteiras. Aí onde Bego pisaba quedaba pegada da nosa fala. Como boa bruxa viaxeira, sempre procuraba outras irmandades noutras terras. Por iso viviu tamén en lugares tan afastados como a Cuba, Venezuela ou Senegal, onde aprendeu e compartiu saberes coas mulleres dalí. Begoña nunca camiñaba soa, sempre ía acompañada doutras mulleres sabias, coas que compartía todo o que aprendía e sentía. Desde as ondas da radio coñeceu mans tan xenerosas como as de Ana Romaní, coa que traballou moitos anos no Diario Cultural. Era un programa maravilloso que soaba na radio despois de comer, coa que aprendíamos moitísimo sobre a cultura galega: arte, literatura, cine, danza, teatro, música... Xuntas, Begoña e as súas amigas compartiron vida, penas, ledicias e tamén moitas loitas. Participaban en colectivos como Mulleres Nacionalistas Galegas, a Marcha Mundial das Mulleres, Mulleres Transgredindo ou a Rede Feminista Galega. En todos eles soñaban cun mundo mellor para as mulleres, onde ninguén fose maltratada, esquecida ou explotada. Quería darlles voz ás mulleres. Por iso escribiu Circe ou O Pracer do Azul e Morgana en Esmei, onde as mulleres deixan de ser persoaxes secundarias para se converteren nas protagonistas da súa propia historia. Mais agora sabedes que? Begoña xa non está connosco. Enfrontouse con moito valor a súa última loita, unha enfermidade moi dura, e fíxoo como ela sabía, con dignidade, con forza e rodeada de amor. Mais polas rúas contase outra historia. Diun que unha noite, mentras cantaban as súas compañeiras, viron a Bego montar na súa vasoira, sorrir e voar cara a lúa. Desde entón, se algunha vez queredes atopala, só tedes que pechar os ollos moi forte e dicir: Begoñísima, Begoñísima, Begoñísima. Ai, Begoña, compañeira,